O entorno das piscinas naturais do río Pedras, na zona de Aldea Bella, é un espazo singular, ao que cada ano acoden centos de veciños e turistas a visitalo. O incremento do número de visitas aumentou considerablemente tamén o número de accidentes na zona, na maioría dos casos por caídas e esvaramentos. Son principalmente por descoñecemento dos perigos que poden existir, na súa maior parte por imprudencias, que en moitos casos acaban cun resultado tráxico. Accidentes que agora, coa nova sinalización para a zona, se pretenden evitar. Esta sinalización pois é moi importante porque ubica a cada persoa onde está, dá a coñecer as distintas pozas, piscinas, o seu nome e nos axuda axuda ao turista a saber onde se atopa. Era algo que hai tempo que queríamos levar a cabo e esperamos que se xa de interés de todo o mundo, non? É moi importante tamén a seguridade, non? De feito, o proxecto casi xurdiu desa necesidade, que o ano pasado, como sabedes, hubo varios accidentes na zona, e a proposta directamente foi de protección civil. Por lo tanto, me gustaría xa, desde o principio, mostrar o noso agradecemento total aos voluntarios e voluntarias de protección civil que participaron tanto no deseño dos cartéis como incluso na súa colocación, que eso sí que hai que agradecer pois moito máis aínda, non? Acompañaron a empresa que os colocaron e, bueno, foron eles os que diseñaron un pouco os distintos sendeiros que se poden percorrer e os puntos de maior incidencia de accidentes e de maior risco, que son quen coñece moito mellor que ninguén. Casi sempre as persoas accidentadas son de fora, os de aquí pois xa coñecemos un pouco ese risco de toda a vida e andamos un pouco máis pendentes, pero tamén debemos andar con precaución, pero moitísima atención a aquelas persoas que nos visitan, que sepan que non é un lugar para onde se poda camiñar con tranquilidade, que non ten ningún risco se vas con un pouco de prudencia, pero que a teñan nos sitios que é necesario. Xa de cara ao próximo verán, o Executivo pobrense agarda poder dispoñer dun número maior de socorristas, o que lle permitiría tamén poder destinar persoal a esta zona.